Algo máis de 14 kilómetros de incalculable beleza natural compoñen esta ruta circular dende Armida ata Pico Muralla, o punto máis alto do municipio rianxeiro. A ruta xa está operativa tras os traballos de limpeza, acondicionamento e sinalización desenvolvidos nas últimas semanas. A ruta que leva desde aquí, desde o lugar no que nos encontramos, na Armida, hasta o Pico Muralla, é unha ruta circular, polo tanto estamos falando de que ten un traxecto de ida e volta, e se pode realizar co mesmo sitio. Ábrese co apoio da Arousa Norte, Concello de Rianxo e a Xunta de Galiza a través da Axencia de Turismo. É unha proposta máis que se ven a engadir aos circuitos, a ruta que xa temos aberta no Té e tamén algún outro dos miradoiros. Neste percorrido atopanse puntos de gran atractivo como a fervenza de Pozo Bastón, os muiños de Cubo ou as vistas dende Pico Muralla. A particularidade desta ruta é que nos leva por un sendeiro que seguramente sexa bastante tamén descoñecido, a unha das zonas que chamamos o Pozo Bastón, na parte alta do río Té, complementaría de algún xeito co sendeiro que xa temos aberto nas ambas as beiras do río Té, e nos leva hasta o pico máis alto do Concello de Rianxo, que é o pico da Muralla, na parroquia do Araño, na que se domina prácticamente toda a ría, toda a zona de Compostela, onde a xente incluso acude a ver os lumes do Apóstolo, non? Para darnos un pouco a idea da gran visual e panorámica que ten. É un dos grandes atractivos desta ruta, é unha ruta que ten un tramo bastante asequible e máis exixente o último tramo que leva ao Pico Muralla, pero que se realiza tamén perfectamente a pé. A intención do Executivo rianxeiro é obter agora a homologación da ruta por parte da Federación Galega de Montañismo.